Todo a punto en Rianxo para coller unha das probas deportivas con maior afluencia do municipio. A Carreira Popular Concello de Rianxo disputarase o próximo 1 de novembro. O percorrido con chegada e saída na Praza de Castelao componse de 10 km por algunhas das paisaxes máis emblemáticas de Rianxo. O circuito de Rianxo adoita ser un circuito relativamente doado e entre comillas, urbano, e que transcurre tamén por zonas moi xeitosas, porque sempre foi tamén un dos obxectivos que tiñamos como mancomunidade, o apoio a estas probas deportivas, pero tamén como unha maneira de ensinar, de amosar aos participantes e aos familiares dos participantes e a xente que normalmente se move alrededor destas probas deportivas, sexa do tipo que sexa, neste caso carreira, ensinarlle o que é a nosa bisbarra e as potencialidades turísticas e gastronómicas, creando un pouco tamén sinerxias con outras actividades e outras actividades hosteleiras no noso caso. Esta proba é a terceira do circuito de carreiras populares da Mancomunidade Barbanza-Arousa, que busca consolidar a comarca como un destino de turismo activo e de natureza. Realmente Barbanza-Arousa é un destino moi apto para o turismo deportivo, para o turismo activo e para o turismo de natureza, porque este circuito, estas carreiras, tamén contribúen a que, sobre todo, especialmente o turismo de proximidade, coñeza o territorio, coñeza os nosos recursos, coñeza a montaña, coñeza as vilas. E iso tamén é algo moi importante, e o que fai é fidelizar ao cliente e que a xente volva xa de forma vacacional. Polo momento xa hai máis de 600 inscritos e a organización estima que poden chegar ata os 1000. Os interesados en participar aínda están a tempo de anotarse a través da web msports.es ou carreirasgalegas.com. Dispoñen de prazo ata o próximo luns.